Señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Boas tardes. Son as 6:23 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, bueno, non vos preocupedes, non vos lo vou ter en conta, pero ainda así, por favor, seguídenos! Porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que hoxe, en venres, van ser super receitas de fin de semana. Así que, moi atentos ao que traen, recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Merche Rodal. ¡Vamos! E aquí están Xulio Mato e Merche Rodal que estarán pensando: ai, cañotas, cañotas. Ai, cañotas. Temos tantas cousas que compartir coa xente que aí vai. Señoras, señores, atentos ás redes sociais porque dende xa temos aberto o sorteo do Voltas co Prato. Un novo libro do Voltas co Prato para toda a xente que estea na casa e que, por favor, compartides, pallade amor, xa sabedes, dade o gústame e demais, porque podedes gañar ese terceiro libro do Voltas co Prato. Eu penso que de momento vai ser o último, despois xa veremos. Así que... Non creo. Bueno, despois xa veremos. Haberá máis. Así que moi atentos e atentas ás redes sociais do Voltas co Prato. Queredes cociñar, non entendo? Sí. Sí, tedes ganas? Espallar amor, queremos Espallar amor. Espallar amor gastronómico, pois hoxe temos unha super proposta. Atención ao que nos trae José Carlos de Boiro. Mira, eu veño de Boiro, eu chámame José Carlos Piñeiro, e entonces gustaríame aprender a facer as galletas de coco. Pois gustaríame dixir aos cociñeros a ver se me enseñan a facer as coco. Eu tivos que comprar a panadería, non sei facelo. Mando un saludo á agrupación Aroña de Escarabajo. Opa! Bueno, que ven o coco. Quen é o coco? Quen sería o coco deste programa? Sí, está claro. Xa estamos. Pois bueno, ven o coco, como di o título do programa, pois imos facer coco, eu creo que... Non, creo non. É a primeira vez que facemos coco no Voltas co Prato. Como, Sí, eu creo que nunca empreguei coco. como prato principal, ingrediente principal, non? Sí. Vale, moi ben, pois... Que Que de non é facer, moi común, Xulio? non é moi común. Non é moi común. Pero a que Podemos lle facer gustalle moito. É certo, é certo. E o que non lle gusta ten que probar. Correcto, correcto. Un Porque bo igual coco. non probou adecuado. Xulio, veña, que non temos tempo. Que Vou vas a facer? facer unha especie de coquitos, Ajá. pero diferentes. Pero que van ser cocos reducidos. Unhas boliñas que van rebozadas en coco, Ah, vale. van Croquetas de leite coco. condensada, galleta, avelás... Croquetas de de coco. Croquetes de coco. Croquetas de coco. Bueno, vamos. Xulio Mato vai facer uns mini coquiños rebozados con leite condensado que van a estar moi bons. Super ricos. E moi doces, seguramente. No. E Merche Rodal, a deusa das tortas, hoxe diante de si un reto inigualable. Díxame que me veña a inspiración. Anda que non ten conto. Vou facer Non botes pa diante. unhas galletas de coco, Ajá. pero voulles poñer algo un pouquiño especial. Ajá. A unhas... decoralas así, Touciño. facelas diferentes. Como si fueran para regalar, para facer unha caixiña. Unhas con marmelada, Oh. outras con chocolate, outras igual con doce de leite. A deusa ven a tope, Home, Sí, sí. espero gañar. Ven a tope de drama. Ven a tope de drama. Pois, eu teño aquí un coco. Sí. Teño un coco que, ademais, ten auga dentro. Como todos os cocos. Gustaríame... Sabes que se o miras así parece un monequiño? Sí, parece un perezoso. Sí. Sí, bueno, ten un pouco cara de O sea, perezoso, pareces é ti. certo, é certo. Pero quen mo abre? Se non empezamos o programa. Eu non. Eu Veña, non. pues, eu sí, eu abrocho. Ábrelo. Atrévome. Pois entonces empezo contigo. Veña. Veña, señores, cociñamos con coco un na cero. Voltas co Prato. Imos con Xulio Mato que nos vai abrir un coco, Veña, En directo. é moi sinxelo, Na además. televisión, que necesitamos un martelo, un coco Ui, e un home fornido, Que como a Xulio casualidade, non Mato. fai falta ser fornido que Aí eu... está, aí está. Yeah. A ver, que teño artritis. Toma, que teño artritis. Bueno, mira. Primeiro Vale. de todo, vamos muxir o coco. Hai que quitarlle a auga. Vale? Mira, ten... Non sei A ver. se ve. A ver. Como dixemos, ten cara de perezoso, ves? Sí. Os dous olliños e a boca. Entón, cara de a boca cañota, sí, normalmente sí. é a parte máis blanda. Entón, Quitache os dentes. no, quitei unha gaspeliña que ten aquí. Entón, agora que facemos un... Ves? Ah, É moi blandiño. Isto podemos utilizar un destornillador limpo, podemos utilizar o que sexa. un berbiquí, podemos utilizar unha brocheta. E agora o que Estamos facemos muxindo un coco en directo, aí está vendo, Ten está. as súas horas, como as vacas. Claro. Hai que muxilo pola mañá, pola tarde, entendedes? Sacalo ao pacer, volvelo para a cuadra, e así. Mira canta auga ten, Moitísima. Esta auga podemos utilizar, sabes con que queda moi rica? Se fas un arroz con leite e lle botas esta auga. Ah, non é mala idea. Claro, unha parte de... Quitalle unha Sí, parte sí. de leite pola parte da auga e queda super... Sí, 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 sí. Hai que coala porque ves como ten canllos pelos, Sí, sí, sí. como a ti. Bueno, siguiente paso.
Bueno, ahora o podemos escarallar o piso, tirando contra o chan, que rompería. Que non vai ser, non é plan O darlle de un golpe fastidiar. así, que fai moitísimo ruido. Por favor. Pero para que non faga tanto ruido, que collemos un trapiño Ajá. e dámoslle unha serie de golpes secos. Pero camao de baixo, tú. Claro, home, amortigo a trapo. Mira, xa está, Que va, ó. Parte. Sí. Ah, sí. Xa está. Ah, un aplauso para Ves Xulio, que que parteu sincero. nada. Moi ben. E isto está Mira super que rico. bonito. Está super rico. Mira, para que o vexa a xente, igual hai xente na casa que nunca viu un coco aberto en directo, Porque, o sea, ou por dentro, porque hai moita xente, de feito dicíanos sobre unha compañera e dicía que nunca bebera auga do coco. Claro. O sea, que aquí non é tan habitual. Mira, Entón, ahora o que había que facer é, con unha culler, Rascalo. iríamos rascando. Sí, sí. E vamos sacando, ves? Sí, sí. Isto xa vamos facer en outro programa porque eu tiña moita plancha. Isto xa podes comer, queres probar? Sí, pero con esto non, Xulio. Sí, eso sí, o que non Xa, se come é pero- isto. xa, pero- Eso sí. Bueno, non seas tiquirmiquis. Bueno, Que está duro este, tens que estar duro. Non, está duro, Porque está fresco. Oh, pero está Bueno, bueno. ahora vou empezar a carmillar boliñas, que despois non me dá tempo. Está bo. Mira, o primeiro que vou facer é moer esta galleta. Vale. Vale? Galleta desta típica de Non digas a marca. esa marca de que parecen rapaces Non pequenos. diga a marca. É desta que ten relieve. Vale, pero que non diga a normalmente marca. Empeza por CH. Pero non diga a marca. Pero non dixen. Vale. Bueno, Veña. chiquilín, Va. desas. Mira, escoita, eu de verdade non podo con el. Non podo con el, en Mira, serio. vou ir moendo pouco a pouco porque senón é medio kilo de galletas, vale? Vale. Mira, Pero vale calquera galleta, No, pero deste é ideal, mira, é ideal esta porque esta ten como unha cobertura caramelada que dá un toque máis agradable, vale? vale. Entón, mira, metemos así uns meneos e vámoslo pasando todo pa un bol. Además, esa como levan bastante manteiga, así tritúrense fácil, verdad? Claro. Bueno, titularse fácil ou non, Bueno, mira pa aí. Sí, bueno. Fixéchelas nada. porque ten aquí unha cuchilla que vai rapidísima. Está vendo a xente aí na casa os ingredientes todo. Mirade que leva 800 gramos de leite condensada e 300 gramos de chocolate. Será suficiente 800 gramos de leite condensado ou botamos 2 litros? Podemos botar o litro inteiro, se queres. Casi 1 kilo de leite condensado. Pero salen moitas boliñas, Sí, o que vai salir é moi doce. Que non sale moi doce, xa verás Vánseme como pegar non. os dentes de arriba e cor de abaixo. Non, Así. xa verás como non. Mira, isto vamos quitando Escoita, os trozos. hai xente que lle pode quedar a dentadura aí, Sí, Así. sí. Os puentes, os puentes. Sí, que lleva... O dulce que vai ser este. No, que non é dulce, xa verás como non queda tan dulce. Vale, vou deixar a Xulio Mato Porque aquí vamos botar triturando. a Velás tamén. Vai botar a Velás e, mentras tanto, imos a Deusa das tortas, comerci, rodal. Que che pasa? Estaba bailando un pouco, pasando o tempo. Sí. Non tiñas máis Galletas que de facer. coco. Xafa de batín a manteiga co azúcar. Ahora voulle botar un ovo. Bater un poquinho máis e parar. Vale. Oye, non lle Estas dixen son a as- xente da casa que nos chame, Ah, 664 483 49, teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar. Para que? Pois para contarnos se algún vez comestes cocos, se non, se vos gusta máis o coco americano ou outro tipo de coco, que irades? Podedes chamar ao Voltas co Prato, contalo e recordade que repartimos cartiños, vai haber premio neste a Voltas co Prato. Unha pregunta será, así que moi atentos ao que pasa hoxe no programa dos cocos da Televisión de Galicia. Que vengo. Que vengo coco. Bueno, explícoche un pouco o A que ver. estou facendo aquí. Teño batendo galletas. Estou facendo galletas de coco. Ingrediente das galletas de coco de Merche. 80 gramos de manteiga, Vale, 100 gramos de azúcar, acordarás. un ovo, e aquí hai 210 gramos 200 de fariña, de fariña. cunha cullerada De vainilla. No, cullerada de lévedo. De leve, de vainillo non ibas botar? Sí, está aí. Ves? Esto nada, simplemente remexemos así, Vale. botamos Aí está a vainilla. a vainilla. E ves que teño aquí unha cunca de coco relado. Só lle vou a botar a metade. Guau, a mí encanta. A outra metade a deixo para facer as miñas croquetas. Eu tamén vou facer croquetas. Pero non eran galletas, non croquetas. Empezan sendo croquetas e acaban sendo galletas. Vai ser super premium eso. Super pro. Super pro, super pro. Cuidado, Bueno, mira, Xulio sabes Mato que se che digo viña que vou aquí coas mans. Pensando que iba a gañar, pero ao millor. Sigo Mira. pensando. Super sinxelas, sabes Hola. que? Nada, non ten nada, xa están. Además é curioso porque sí que é certo que na repostería en Galicia sempre usamos o coco relado. Sí que se usou bastante, polo menos na miña casa usábase Para os o coco coquiños, non? Sí, pero en realidade nunca utilizamos o que é O coco enteiro, nunca se... Tamén é difícil que chegue aquí, non? Pero Ahora, o sea... agora sí. Nestes O anos, sí. aguacate e demais, pero... Claro, pero antiguamente sí que igual. Pero non o temos aínda aí. Pois nós hoxe Inter. estamos reivindicando o coco. É así.
E creo que vamos chamar ao noso convidado de hoxe. Vale, porque eu xa vou a facer as galletas. Moi ben, pois damoslle un forte aplauso a José Carlos de Boiro. Un aplauso para él. Aí, saluda, que tal? A ver, un abrazo. Aquí estamos. Como estás? Bueno, xa ven, de pé, de momento. De momento de pé. Pois mire, de pé vai camiñando cara a Xulio. Vai cara a Xulio. Arrímate. Moi boa, benvido. Moi buena. Veña, Xulio, contalle como van ser as túas A ver, croquetas de coco. Que non son croquetas. Bueno. Vou facer uns coquiños, unhas boliñas. Unhas boliñas. Unhas boliñas que vamos traballar carmáns e despois vamos a rebozar en coco. Entón sí que vai ter un aspecto de croqueta, pero Croquetas sin ser de croqueta. Vale. Mira, aquí teño galleta moída e abelás moídas tamén. Tes moitísima galleta, Cantos vas facer? Cantos Vou vas facer facer? para toda esta xente. Para todos? O que? Bien, señor. No. Potente aí, Sí, señor. Hai moita fame. Claro. Mira, ahora botelle 300 gramos de coco. Botamos primeiro todo o seco e ahora ven a fantasía por excelencia. Ui. Notas. Atención ao que ten aí. Que? No, espera. Aquí hai material industrial radiactivo. Atención ao que hai aquí. A ver. Atención ao que hai aquí. Hai xente que perdeu a sensibilidade dental despois de comer eso, Bueno, leite. vamos a botar Aí vai! un chorriño, vale? Mima. Isto ten 1 kilo, entón vamos a botar uns 800 gramos. Isto é leite condensado, é unha ferventa de leite Isto é condensado. unha fantasía. Isto, quen non medrou con isto? Bueno, Home, verdad? quen non ten diabetes dese? Ou quen non entón medrou ahora ancho? Mesturámolo ben. Mi madriña. Wow. Isto é un día. Me ven No, as sí, festas, eso é certo. ven o Nadal. Nós isto estamos de é- fin de semana hoxe. Isto é unha sobremesa que podemos ter feita de víspera ou desde a mañá para a noite, Sí, sí. na nevera. E é super recurrente porque é que lle vai gustar a todo o mundo, porque o leite condensado gusta a todo o mundo. Moi ben, pois... Dimo a min cando chupaban no do cacharro de rapaz. Ves? Bueno, entón, É igual gustable. che gusta a proposta, entón. Home, Pode ser. de momento. Mira, De momento vamos a sí. poner. Pois vamos a deixar a Xulio, vente comigo, José Carlos, imos ver a Merche Rodal. Hola, José Carlos. Arrímate aí, por favor. Eu quería gente de coco, Mira. Galletiñas de coco. Galletiñas de coco. Facemos unhas boliñas, isto ten manteiga, azúcar, fariña, coco. E agora rebozamos un poquinho máis de coco. Moi ben. Facemos un buraco no medio porque este buraco imos rechealo con marmelada, con doce de leite, con vale, chocolate. vale, co que sexa. As que van a ir para o forno, Vayan a rellenar. Sí, sí. cada unha diferente. Estas tamén se poden regalar, por exemplo, meter nunha caixiña e facer un regalo. Isto está guai, ves? É unha patente nova dela. Patente de patentar. Merche Rodal. Hai que Sinxela, patentar. Temos que patentar. barata de facer. Moi ben, moi Sí, ben. mira, porque está todo As así. originales non son, No, isto está millor. Ten unha copia. Millor. Bueno, o de Xulio Mato vai ir con leite condensado, isto vai levar 12 de leite. 12 de leite tamén lle chega, Tamén lle chega o azúcar do 12 de leite. Sí, pero vai levar tamén marmelada, vai levar chocolate, bueno, Sí, cada todos unha- os sabores. Para a diabetes, ben. Tamén, Sí, tamén. Ai, querido, pois tenme que dicir cal das dúas che pinta mellor a ti, cal levarías pa Boiro? Eu creo que antes de decidir habría que probar. Home xa. Porque eso de decidir sin probar... Sí, sí. Eso é unha sabia decisión, verdad? digo eu, É non. unha sabia decisión. Home, porque senón, a ver, Pois, José Carlos, vouche pedir que vayas á zona de sufridores e despois chamamos, Vale, non hai Veña, vamos problema dar ningún. un aplauso ao noso Veña. querido convidado o día de hoxe, que ven de Boiro. Bueno, despois de 600 programas, o coco é por fin o grande protagonista. É moi merecido, porque o coco é equivalente tropical máis ou menos do porco. Do coco e a súa árbore todo se aproveita coa madeira, fanse mobles e artesanía coa folla, cestos, cestas ou mesmo tellados, É como se fose o bimbio do Caribe. E co seu froito, pois se sabes abrilo porque a casca está moi, pero que moi dura, aí sí que podes facer unha boa festa larpeira. Facedeme caso, sí, falo con vos, os que pensades que non vos gusta o coco. Probadon de verdad, e xa veredes como cambiades de idea. A súa polpa é deliciosa e con el fanse lambetadas famosas en todo o mundo inteiro, sexan en anacos, relada ou aproveitando o seu leite. Podedes ser un pouco máis felices se lle metedes un bocado a unha cocada, biscoito de coco, xeado, flan ou, como é venres, unha piña colada. Tamén leva coco. Deixade que vaya o coco á vosa casa, que este non mete medo. E xa nos contaredes, como sempre, en A Voltas co Prato. Seguídenos, sorteo, libro, de todo, e tamén Xulio Mato. Solo dicir que vou ao forno.
Queres ir ao forno? Sí, vou ao forno 10 minutos, porque que necesito que se fagan. 10 minutos, canto tempo hasta que se fagan? Temperatura? 180. 180. Vamos a deixar. Xulio Bato, moitas teño receitas dúas. e ti Mira. tamén no noso Instagram. Eu tamén. Sí. Eu tamén estou no Sabes Instagram. moitas veces no Instagram. Claro, Sí. facendo... Mira, unha Facendo parte- croquetas de coco. Mira, a unha parte da masa botelle cacao. Ah, E a outra, tal cual a receita. Ah. Entón podemos facer o tamaño que queiramos, vale? Mira, ahora pasamos aquí un meneíño. moi ben, Teño Gústame. aquí unha bandexiña e vamos a ir sacando pa aquí. Ah, Mira, que... gústame a tua idea, vai estar boa, Home, non vai estar. Bueno, non sei. Xa verás como vai estar. Ten leite condensada, acordaste? Sí, sí. Bueno, pues xa está. Sí, sí, sí. Entón, moi mal. Pasa que, sabes que me pasa a min? Que? Que non Vouche che gusta? contar, non, vouche contar unha cousa. Nunca tive unha caries na vida. Non, Nunca. é moi novo, cañotas. No, no. Inda que non parezca é moi novo. En serio. Nunca tive unha caries na vida. E non sei si que me provoques ti estaría ben. Non creo que xa provoque eu. No. Non creo que xa provoque eu. No, no, non creo, non creo. Mira que boa pinta teño. Ah, la verdade é que sí, E aí estou derretendo un pouco de chocolate, Ajá. porque despois Con vamos manteiga. a botar un pouco de chocolate por riba. Tan lanzado, Leite condensada, Tan lanzado. chocolate, E teño unha pregunta, porque... galletas caché. Va, unha Entón, pasada. teño unha pregunta para ti, porque eu aquí detrás non vexo forno, No, nin vexo nada. Como as vas facer? ah, sí, xa está feito isto. Estos son de neveira, isto consérvase na neveira. Sí que é importante, mira, fixen isto para que vexas. Pero isto xa está feito. Na neveira endurécese, mira. Pero que, como Ves? fixeches isto? Isto fixen máis eu antes para que viras o resultado. Entón o que hai que facer é sacalas unha oriña, cando empezas a xantar, sácalas para comelas de postre que estén un poquinho Non atemperadas. se coce, non se frite, E non se coce asa, nada. nada, non leva nada, non leva ovo. Non o botas na parrilla, nada. Isto vais echa luz e poderos facer exactamente igual. Ou podes pedir a Esperanza que che faga, se está sin luz. miña tía, mira. Se está sin luz. Miña tía pode, ves, outra receita que pode. Outro día dixenlle que quería que me fixera o da centola. Claro, Para nadar. non se te ocurrirá facer yo tía a No. ela. Madre Non mía. tiña pensado. Vaya jeta. Déixame un coitelo. Sí. Este. Leva, sí. Chegache. Queres máis? No, listo. Vale, vamos deixar a Merchi, No, a Merchi traballar. a Merchi traballar. listo cañotas, que pide recetas. Escoita unha cousa, queres me contar algo máis? Marcha con Merchi No, Rodal? eu vou seguir facendo as arboliñas. Eso, está facendo moitas bolas porque o público dixo que quería moitas. A ver se chega para Tu todos. está facendo moitas bolas, Xulio Mato, que está moi ben. Sí que toda a xente do público mirando atento. A ver se fai unha para cada un. Atendede, Que non se olvide de ninguén. Vamos con Merchi. Non sei se te No, dixen, eso non tens que avisarme partímolas. cando leve o forno 10 minutos, E dismo a min. Por aí. Oh, aí. Por aí. Avisádeme Dirección. cando leve 10 minutos. Dirección. Dirección, por favor, 10 Vos minutos. xa sabedes. Xa sabedes como é Merchi. A ver, Mira, Chocolate. estou picando chocolate, teño aquí leite, perdón, nata, Nata. que acaba de ferver, e poñémoslle por riba o chocolate. para que se derreta, non? Deixamos aí un pouquiño, xa se derrete solo coa calor. Ola. Que son os Manchache mal... la chapa do programa. No! Manchou a chapa do programa. Pero que fixo esta muller? No, Limpa isto. A Deus equivocouse, nunca pensei que pasaría isto. eu tampouco. Home, outra cousa, sí, pero a chapa do programa, manchada. Eso límpase, cañotas. Aquí, vou deixar aquí. Descansa en paz. Veña. Bueno, isto é ganas de chocolate, o sea, Ajá. é nata fervendo sobre o chocolate, máis ou menos a mesma cantidade de nata que de chocolate. Entón, queda un chocolate blandiño que combinado co coco vai a estar espectacular. Eu tamén teño moita curiosidade polas túas galletas. Sí, porque me gustan moito as galletas cando lle poño un poquinho de marmelada así por A riba. marmelada de amorados queda espectacular. A de pexego tamén, pero a de amorodos nas galletiñas, Oh. sí. Eu nunca como marmelada, pero nas galletas... 3 sabores, Vai facer Merchi Rodal. Moi ben, pois continúo con esa ganas de chocolate. Vamos con Julius Matos, porque Julio ahora sí que está xa rematando as súas bolas para todo o público. Pero Aí está. mira cantar bolas, Moi ben, Sabe unha barbaridade. Mima. No, pero é que había aquí 3 señores que estaban moi nerviosos porque non chegaste para todos, Chega, xa ve. Se non, En serio. xa que falei con ela, se quedamos en que se partían, verdad? Ai, sí. Partímolas e xa está. Espera a ver quen parte, os que están aí. Xa partirei eu, para Claro, que non xa. claro. Pago eu de... Mira, aí. Fixamos mira ben que como me traballa festeira. Xulio Mato. Moi ben, moi atento. Entón, dous sabores, non? Un con pouco de Dos sabores, chocolate. mira, como ves na receita, marca que se non recordo mal, corríxeme se me equivoco, 200 e pico gramos de abelás. Entón, deixei unhas poucas aí, porque as vamos picar despois para botalas por riba do chocolate que vai por riba das bolas. Gustoume que dixeches, corríxeme se non me equivoco, 200 e pico. Sí, porque podían ser 100 e pico. Claro, xa, bueno. Pero 200 pode ser 200 ou 299. No, 225 creo que eran, non? Ah, non sei, pero por aí andará. Bueno, por aí andará. está aí apuntado.
Entón, mira, con isto estou facendo tantas, unha para que coma toda a xente, outras porque vou facer unha pirámide Hola. con elas. Se me aguanta, se me aguanta. Vas facer unha... Sí, o que é unha pirámide? Bueno, un pirámide ou cono, a ver o que sae. En serio? Sí. Como se fan con estes... Como se fan en Egipto. Bueno, xa... Pero iba a decir, como se fan con estes bombóns de Nadal tan famosos. Sí. Que non podes decir a marca. Eses dourados, por fora. Sí, que non podes decir a Que eligen marca. un pueblo máis bonito. Bueno, señoras e señores, vou ir falar co público, pero antes imos coa pregunta de concurso. Que froito seco utiliza Xulio Mato hoxe na súa receita A de... verás. Deixarásme acabar algún día. No, pero é que é moi fácil. Vale, pois a resposta da pregunta é... Cal? O fruto seco, a verás. A verás. 664 48 349, chamada a voltas co prato, 50 euriños en xogo. E agora sí, imos falar con José Carlos, de Boiro. Vamos para lá. Veña. Vamos falar con ele. Ahora podedes aplaudir, home, que leva aquí, sentado. Pode que, a ver, Ai, cal é o problema? ai, non sei. Acábame de dicir, cal é o problema aí? Que queres saber hoje? Quero saber como estás. Estou sentado. Bueno, estás ben? Estou cojonado, eh? Vale. Sí, sí. Moi ben arroupado con toda... Con toda a xente. Esta tropa é toda de Boiro. Más ou menos. A maioría. Casi todos. Ai, que tal en Boiro, ben? Sí. Estades ben, ali en Cabo Cruz, por aí adiante, tudo ben? Cruz, a xate para todas as parroquias estamos ben. Estades ben? Estamos, Sí. Necesitades algo? Bueno, nunca sobra nada, eh? Sí, tedes algunha pista sin asfaltar? Bueno, Necesitades algunha farola? Pero non creo que vayas a empichar, Pero podemos decir, ¿no? Bueno. Alguna farola, si necesitas alguna fochanca, que Bueno, sempre vai faltar sempre hai algo, algo, sempre hai algo que botar. algún semáforo que non alumbre. Bueno, hasta non temos, xa os quitamos o que Quitaste tiña, os semáforos? o que tiña non son. Mima, pois nós en Artúa temos o noso primeiro semáforo. Fixes unha boa rotonda ali. Ai, claro. Hombre, onde este unha rotonda? Vale, marcho con Merche que xa me está chamando. Logo, que tal o queso aquel que fun ver ao lado dunha tonelada? Eso, Ah, riquísimo, sube. riquísimo. Levántate, vamos a abrir a Merche. Sube. Vamos a abrir a Merche o forno. Oye, tira. Vamos. Vamos a ver. Abre Merche, abre Merche. Aquí están as gaitiñas. Aí está. Póngale Merche, oye. Aí están. E agora vou a rechear algunhas, vale? Mira, casi non cambian de cor, eh? No, collen un poquinho, Collen pero un pouco nada. de volumen, no, pero non cambian de cor, está moi ben, sí. Pode quitar E unha ahora? foto. Atención, como? Quita unha foto para a hora de Sí, recuerdo. home, por favor, saca unha foto. Por favor. En directo. Pero para que me enseñes a mí as cosas, estamos en directo. Saca a foto. Ahora mismo, xa te vou enseñar. José Carlos. Xa vou quitar a foto. Bueno, pues nada. Cal che gusta máis, José Carlos? Doce de leite, marmelada, chocolate... Bueno, e o coco tamén me gusta moito. Xa. Entón, hai que o que te dixen antes, hai que esperar a ver... O de Merche está moi ben. Pero vamos ver o de Xulio Mato que dixo que iba a facer unha pirámide como se fose a de Egipto, dixo. Vamos para lá. Fixas que non se pode falar. Vamos. Espera, aquí con ele. Aquí paramos, mira, que xa tiña a miña pirámide feita. A ver, eso, a ver. Non é unha pirámide. Bueno, Que che parece? É un proxecto. É un proxecto. Eu pero- miro para todos os lados, máis parecido que é unha pirámide. Sí, Tes boa bueno. idea. Bueno, e agora, como prometín, Vamos vamos a botar un bañiño de chocolate. Ole. Bueno, vamos a dar un super aplauso á pirámide de Xulio Mato Ves como é a pirámide? e ás galletas de Merche Rodal, porque hoxe temos dúas propostas moi larpeiras, moi de sobremesa e moi de fin de semana, moi de fin de semana. Pero veña, José Carlos, vamos probar. Bueno, habrá que probar. Bueno, por veña, vente comigo. Vamos Vente alá. comigo, Empezamos. comigo. Por onde empezamos? Vamos para lá, ponte para lá. Para lá. Moi ben. Ai. Poño Ai, máis bueno, José Carlos agora sí que ten que descruzar os brazos. a probar. Ten que descruzar os brazos e a probar, así A que... probar, bueno, pues descruza os brazos, aí está. Vamos a probar. E Vamos a proba. empezar por estas logo. Valle dando. Mientras tanto, recordamos que froito seco xa está a chamada, así que xa non recordo nada. Veimos a redondela. Ricardo, boas tardes, como estás? Muy buenas. Como estás? Bien, estoy muy bien. Bueno, que, a ti gustache a larpeirada como a nós, como a José Carlos ou non? Hombre, que me non me gusta que son un larpeiro eu tamén. Ah, eso, así me gusta, así me gusta. E cal che gusta máis dos dous? Cal escollerías ti? Eu escollería o da cociñeira. O de Merche.
Pero ti viche la O pirámide. demais, claro, eres de Redondela Cangas, máis ou menos. Aí está o conto, aí está o conto. Moi ben, moi ben. Bueno, pois por 50 euriños, Ricardo, que froito seco utiliza Xulio na receita das bolas ou croquetas de coco? Avellanas. Moi ben, aí está, 50 euriños. Que marchen per Redondela para Ricardo. Moi ben, mira. Mira, o meu nombre, os netos meus me chaman o cociñeiro Caco. Como? Cociñeiro que? Caco. Caco. Cociñeiro Caco. Caco. Eu teño unha pinta de cociñeiro tamén, né? Pois Caco, vente un día. Caco. Caco por vente un día. Vale. Vale. Un saludo aos meus netos todos e meus fillos, vale? Moi ben, un saludo po programa, que son os mellores. Moitas grazas. Un bico. Chao. Vale, Hasta logo. igualmente, chao. Chao. Pois chegou o momento. José Carlos de Boiro ten que dicir quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe. Non podemos facer unha sesión. Ai, no. Levo 600 e pico programas e penso que vas vir ti aquí. Ai, sí. Por non tens que escoller un. Ya porque están as dúas. Ai, xa, pois. Pois veña, que temos que darlle paso ao seguinte. Pois daí paso ao siguiente. Eu sinto Tenme que moito, escoller un. eu teño que dar a él. A don Xulio Mato, aí está. A pirámide de coco de Xulio Mato. Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Cola galega, vémonos o lunes con máis recetas, como sempre, no voltas co prato de Televisión de Galicia. Cuidado co coco. Chao. Quiero agua de coco con